A portavoz nacional do BNG aproveitou a súa presenza en Rianxo para apelar á responsabilidade do presidente da Xunta ante a inminente reunión en Moncloa. Insta a Alfonso Rueda a non rexeitar a quita de débeda do 20% negociada polo BNG no acordo de investidura de Pedro Sánchez. Preocúpanos que o señor Rueda persista no disparate de decir que non a unha reducción da débeda do 20% do noso país. Eu creo que esta é unha situación inédita e disparatada porque a ningunha persoa que lle ofrezan reducir un 20% a súa hipoteca diría que non, e vemos como o presidente da Xunta única e exclusivamente por seguir o dictado as instruccións que lle mandan desde a Rúa Génova está perxudicando os intereses dos galegos e das galegas. Os nacionalistas acusan o goberno autonómico de boicotear este acordo co único fin de defender os intereses do partido, en lugar de poñer por riba os intereses de todos os galegos, xa que este acordo implicaría dispoñer de moitos máis recursos para financiar educación, sanidade ou dependencia. O BNG conseguiu no acordo de investidura co Partido Socialista que a Galiza se lle teña que condonar a débeda exactamente igual que a calquera outra comunidade. E o señor Rueda, en vez de traballar para que este acordo se cumpra, o que está é boicoteando este acordo e perxudicando os intereses dos galegos e das galegas, porque quero lembrar que o Partido Popular triplicou a débeda pública do noso país, que neste momento a terceira partida de gasto é o pago da débeda, despois de sanidade e educación, no que máis se gasta é en pagar a débeda e os intereses que xeneran esa débeda, e que esa reducción do 20% que negociou o BNG significaría ter máis recursos dispoñibles para atender a sanidade, para atender a educación, para poder, por exemplo, atender as necesidades que hai no ámbito da dependencia. Pola súa banda, o presidente da Xunta xa manifestou a súa intención de rexeitar unha rebaixa acordada de xeito bilateral. Asume así a postura do PP a nivel nacional de que a negociación do sistema de financiación debe levarse a cabo entre todos os responsables autonómicos.